Ourense Film Festival renderá homenaxe aos traballos premiados coa Calpurnia mellor película ao longo dos seus 30 anos de historia, co ciclo Xeración OUF. Desta forma, regresarán a Ourense títulos como Tren de sombras, de José Luis Guerín, a primeira longametraxe en recibir o premio Calpurnia a mellor película no ano 1997. Vidas cruzadas, o primeiro traballo do laureado director Tom McCarthy, que foi premiado en Ourense en 2003, e Mag, de Malgorzata Zumowska, o primeiro filme de orixe polaca en facerse coa Calpurnia no ano 2018. O ciclo Xeración OUF, cuxa programación completa vaise desvelar máis adiante, chega para conmemorar o 30º aniversario do Ourense Film Festival e para reivindicar grandes títulos que en moitos casos iniciaron o seu percorrido precisamente en Ourense. O festival vaise celebrar do 26 de setembro ao 5 de outubro, coorganizado pola Deputación de Ourense e a Asociación Luarada. Entre outras novidades, presenta unha directiva renovada, contará cun protocolo de contorna segura e vai acoller unha residencia audiovisual para novos cineastas faíscas.